Na caja hasta que se vuelva a utilizar. No, pero no, hombre, sí. Espía, parécenos que é unha oportunidade excelente para Despois xa os números da ordenación. Esa é a limitación e o de que o seu propósito é dotar de, e o desenvolver, en definitiva, aproximadamente o 70% de manzanas ordenadas en unha trama regular, valores como a ecoloxía, a sustentabilidade. Importante, e isto é un criterio que compartimos, e están sempre vinculados ao elemento este central das actuacións de vivenda de protección. Polo tanto, un novo barrio que será na realidade moi pronto. A nosa estimación é que hoxe publícase no Diario Oficial de Galicia. Teñen un prazo de 15 días para presentar alegacións. Aprobaremos definitivamente este ámbito antes de que remate este ano 2026. Temos xa solicitados os informes sectoriais que son preceptivos, de modo que o vindeiro ano 27 licitemos a urbanización que nos acaban de explicar, para que no ano 28 estemos simultaneando urbanización e edificación. O que faremos dende a Xunta de Galicia é, unha vez reparcelado o ámbito, cuestión que tamén lle corresponde, xa temos adxudicado á mesma empresa redactora, unha vez reparcelado o ámbito, a Xunta concursará esas parcelas, de modo que promotores e cooperativistas poidan construir vivenda protexida e tamén vivenda libre. Estamos a falar de 2.010 vivendas aproximadas, estimadas, das cales 1.650 serán protexidas, 370 serán vivendas libres. Estamos a falar tamén desas vivendas unifamiliares para esos realoxados que así o desexen. Onte mesmo mantivemos unha última xuntanza, virán máis, son moitas as xuntanzas que temos cos afectados para explicar as posibilidades que teñen, se queren esa vivenda alternativa, tanto en residencial colectivo como en unifamiliar, por suposto, será concedida pola Xunta de Galicia. Estamos a falar dunha inversión de 28 millóns de euros da Xunta de Galicia para esta urbanización, pero dun importante investimento inducido, toda vez que eso xerará construción, un investimento inducido de 381 millóns de euros e, por suposto, tamén a xeración e mantemento do correspondente emprego. Estamos a falar de 4.000 novos futuros veciños que teremos neste ámbito de San Mauro. Pero remato xa dicindo que esta non é a única actuación que temos en Pontevedra. Como sabedes, temos Valdecorvos, en breve licitaremos as de Beses, en breve licitaremos as Tafisas, a edificación en Tafisa. Temos comprometidos en esta construcción de vivenda de promoción pública 60 millóns de euros, máis de 60 millóns de euros da Xunta de Galicia, dos cales, e quero dicir este dato, 3,6 millóns de euros desos 60, 3,6 millóns de euros son de fondos europeos. Temos cero fondos do Estado na construción destas vivendas de promoción pública. Esperemos que coa aprobación do Plan Estatal de Vivenda, que chega tarde toda vez que estamos rematando o mes de marzo, poidamos colaborar e cooperar tamén con financiamento estatal para seguir a construir vivenda. Esperemos tamén que en breve podamos licitar esas 63 vivendas de promoción pública que sabedes que construiremos no parque de maquinaria, toda vez que xa remitimos esa solicitude de segregación ao Ministerio. E sen máis, hoxe é un día importante, é un día no que comeza este futuro novo barrio, esos futuros novos veciños para Pontevedra, ese crecemento de cidade, como decía Xavier Rivas, dun modo sostible, dun modo paisaxístico fermoso a través dese afluente do noso río Gafos e dese paseo que permitirá tamén o disfrute dese paseo fluvial pola veciñanza.